Hoxe imos falar de... Twitch. Twitch é unha plataforma de vídeo en streaming, é dicir, en vivo e en directo, que está composta principalmente por xogadores de videoxogos. Esta plataforma permite a creación de contido e, ademais, é a comunidade virtual máis grande de videoxogos. Agora, imos falar sobre os riscos de Twitch. Ao emitir únicamente en vivo, os espectadores deben adaptarse ás transmisións, que poden durar varias horas. Isto resulta nunha desconexión do mundo real, que pode prolongarse durante moito tempo. Agora imos falar sobre os económicos. Por unha parte, a monetización pode incitar aos menores a dedicar tempo nesta aplicación e así gañar diñeiro. Ademais, as doazóns activas permiten regalar cartos que ao facerse en directo isto conleva a unha acción pouco meditada. E isto conleva a un movimento económico na rede. Os directos en Twitch teñen un chat en vivo que permite a interacción entre os usuarios e incluso co propio streamer. Este factor permite o grooming, que é o achegamento dun adulto a un menor a través da rede, estes últimos quedando moi expostos pola liberdade de usuarios no chat. A adicción é un dos riscos máis perigosos pola gran cantidade de horas que pode durar en directo. Isto está provocado pola complacencia de recibir comentarios positivos ou halagos por parte do streamer ou do consumo de videoxogos adictivos por parte do espectador. Os signos da adicción son máis de 25 ou 30 horas de uso semanal, discusións ou intolerancia á hora de desconexión, situacións problemáticas no momento do uso da app, tamén a ansiedade, descenso do rendemento académico, problemas co insomnio porque trasnoitan ou madrugan para conectarse na rede. Por último, ao emitir en directo, as restriccións son moito máis endebles e calquera cousa pode suceder. Así, o espectador queda exposto a presenciar secuencias inapropiadas.